Dentro da Universidade da Coruña temos diferentes programas que son únicos no sistema universitario galego, pero temos tamén diferentes programas ou iniciativas que se fan conxuntamente, ¿no? con todo o sistema universitario galego. Dentro dos únicos podemos falar do programa Afrontemos, que é un programa de asistencia psicolóxica para toda a comunidade universitaria. Naceu durante a pandemia pola necesidade que había naquel momento, pero despois veuse que era moi importante mantelo e son 6 sesións que se ofrecen dentro da universidade e que logo, dependendo da circunstancia ou situación da persona, pois, bueno, se pode facer unha derivación a outros recursos, ¿no? A Universidade Pública pretende chegar a todas as persoas e para nós a diversidade é unha riqueza. Creemos que a diversidade sempre aporta, non? E desde ese lugar, cantas máis redes e iniciativas de colaboración existan con outras universidades, de feito o sistema universitario galego pois xa está a colaborar. Si isto o trasladamos tamén a Eurorrexión, pois tamén sería moi interesante. De feito, a Universidade da Coruña xa ten varias iniciativas de proxectos transfronteirizos, interregionais e temos moi boa experiencia, non, de todas esas propostas. Sempre enriquece, non, ver outras realidades, enriquece ter alumnado de outras culturas, ter alumnado que ven con outras experiencias, incluso nas propias aulas. A Universidade da Coruña desempeña un papel activo, non? Na acollida de acompañamento de estudantado internacional en situación de vulnerabilidade ou en situación de requerimento de inclusión. Dende a Oficina de Relacións Internacionais, a noso compromiso é ofrecerlle a estudantado entrante ese apoio non só o benestar académico da nosa estudantado, pero tamén recordar que teñen necesidades financeiras, psicolóxicas. O programa Erasmus Plus, que agora estamos na planificación 21-27, uns das prioridades transversais, sin lugar a dudas, é a inclusión. Pero claro, esta inclusión ten que ir máis aló das propias políticas, dos propios documentos. A inclusión precisa de financiamento e precisa de apoio logístico, porque sí que é certo que dentro da mobilidade existen moitísimas barreiras. Estas barreiras tivemos na Universidade da Coruña a oportunidade de ter que avalialas por diferentes motivos, non só porque este na nosa estrategia de internacionalización, senón porque pertenecemos a unha alianza europea que está basada en 5 pilares claves. A nosa alianza europea se chama Emerge. Os 5 pilares están moi vinculados á inclusión, á diversidade, solidaridade e a resiliencia. Entón, dentro desta alianza que pertencemos, tivemos que autoexaminarnos e intentar coñecer cales son as primeiras barreiras que existen, non? Por suposto, a barreira lingüística. Dende a Oficina de Relacións Internacionais ofrecemos apoios lingüísticos no Centro de Linguas, pero tamén, por exemplo, cuestións relacionadas coa acollida, por exemplo, co aloxamento, non? Ofrecemos bolsas para alumnado que poda residir con menos oportunidades, que poda acceder ás prazas que temos nas residencias universitarias. Pero tamén non debemos de esquecer que a mobilidade internacional é tremendamente burocrática. Dende o punto de vista de mobilidade internacional, eu penso que as vías de actuación principais son dúas. Pode haber moitas, pero son dúas. Por unha parte, creo que é importante simplificar a burocracia, pero tamén traballar conxuntamente en aumentar as axudas para que sexa realmente inclusivo, porque a inclusividade require financiamento. Eso é clave. Potenciamos a mobilidade entre Galicia e Portugal. O noso contexto cultural é moi similar. Dende o meu punto de vista, o que temos que facer é aproveitar as oportunidades que temos desa historia cultural común que poden facilitar a inclusión. Na Oficina de Cooperación e Voluntariado da Universidade da Coruña temos 3 programas para facilitar a integración no ensino superior das persoas que están en condicións de refuxio, asilo ou en condicións de vulnerabilidade porque chegan de países en nos que hai conflictos ou países con un índice de desenvolvemento humano moi baixo. Estos 3 programas son el Programa Internacional Mulleres por África,
O programa Abriga é un programa que vamos lanzar o próximo curso que se chama o Corredor Terras, que é un corredor para a incorporación de persoas que cheguen refuxiadas de país do que proceden ou de un segundo país no que están temporalmente buscando unha saída. O programa Mulleres por África non o organizamos nós, simplemente colaboramos e a Universidade participa todos os anos cubrindo a posibilidade de estudiar na UDC. Poden ser másters presenciais, pero normalmente son másters online de mulleres de universidades africanas que queren facer os estudios de posgrado europeos. O programa Abriga é o principal programa que temos na Universidade da Coruña para promover o acceso das persoas en condición de refuxio ou asilo ao ensino superior. Este programa leva funcionando dende o ano 2020. Todos os anos tenemos aproximadamente entre 15 e 20 persoas que están disfrutando de axudas. Estas axudas se basan nas condicións de vulnerabilidade que teñen que estar acreditadas por ben instituciones con as que tenemos un convenio. Para manter a axuda durante os anos de estudos hai que mantener un rendimento académico mínimo. As persoas que veñen, o que se facilita, que se poden unir ao programa, teñen a matrícula gratuita e tamén poden acceder a plazas nas residencias universitarias públicas e tamén poden tener unha pequena axuda para a súa manutención. En función das capacidades económicas da partida de cada ano, pois hai máis axudas ou menos, pero sempre estamos hablando de unas 15-20 persoas. Temos persoas con perfis moi diferentes. Ao principio, casi todas as persoas que viñan eran latinoamericanas, sobre todo de Venezuela, por a relación que hai de migración entre Galicia e Venezuela, pero na actualidade temos persoas de Palestina, de Irán, de Ucrania, de moitos lugares. E agora o que estamos lanzando é un novo programa que vaise chamar, porque empezará en xullo, o Corredor Terras. Este Corredor Terra é un corredor universitario, porque os programas que están a funcionar na Universidade da Coruña sempre son para persoas que xa están aquí, que xa están na Coruña, no ámbito metropolitano, ou por lo menos en España, en condicións legais, pero o que queremos é abrir a nosa universidade tamén a persoas que están en campos de refuxiados ou que están en un primer país porque han saído de su país por un conflicto ou por inseguridade, están a buscar un sitio onde restablecer su vida e continuar os seus estudios. Hai outras universidades como a Universidade de Barcelona, a Universidade Autónoma de Madrid, que levan uns anos con este tipo de programas, pero hai moitos problemas para a incorporación desde un punto de vista burocrático. Moitas veces tes axuda, tes os cartos, pero o que non tes é a posibilidade porque tes problemas cos visados, co cónsul. Entón, o que se decidiu desde o grupo de traballo de refuxo da CRUE, da Conferencia das Universidades de toda España, é facer un programa piloto na que as universidades que queran podan apuntarse e traballar todas xuntas para hacer un pequeno programa na que ofertemos unha ou dous plazas nas condiciones que consideramos adecuadas de acompañamiento integral da persoa. Estamos a participar 14 universidades de España. A idea é que estas persoas que cheguen aquí teñan facilidades para todos os trámites administrativos, para tener su manutención cuberta e que teñan primeiro un año de integración e adaptación, porque vienen con unha situación traumática que non poden chegar e poñerse a estudiar no primeiro día. Entón, primeiro teñen que chegar aquí e teñen o primeiro curso para adaptarse á sociedade, para aprender o idioma, e a partir de aí, o segundo curso, participarán nun máster da Universidade da Coruña. A idea de isto non é só favorecer a esta unha ou dous persoas por universidade, sino traballar todas xuntas para poder negociar con o Ministerio e con todas as administracións os trámites e abrir protocolos e vías para facilitar a integración das persoas en estas condicións de vulnerabilidade nas nosas universidades e que podan continuar con os seus estudios superiores. Na Oficina de Cooperación e Voluntariado tamén temos un programa que son os proxectos de conocemento da realidade e os proxectos de coñecemento da cooperación, que son axudas que temos na universidade, que xestionamos con organizacións de países do sur global, nas que ven o alumnado ou ben o profesorado e tamén o personal administrativo e técnico poden acudir durante un período corto, en el caso dos alumnos entre 1 e 3 meses, e no caso do profesorado de entre 2 semanas e un mes,
e no que participan nestes países en proxectos de cooperación. O obxectivo de todo isto é, no caso estudantado, abrir as mentes a unha educación moito máis global, que coñezan a realidade de outros países e que tamén entendan como adaptar o seu currículum para ser válidos non só aquí en Galicia, sino en todo o mundo e con distintas sociedades. Pensamos que esta actividade, os alumnos que participan, unha das cousas que sempre din á volta na avaliación é que collen moita resiliencia para despois o exercicio laboral. E despois, por outro lado, para o profesorado e para o persoal técnico, a idea é que podamos facer transferencia de coñecemento. Todos os anos varían bastante o número de persoas que desplazamos. Por exemplo, este ano van desplazarse 3 alumnas, unha a Guatemala, outra a Honduras e a outra a Mozambique, a traballar en cousas que teñen que ver cos seus estudios e tamén que van ser recoñecidos dentro do seu currículum académico. Despois tamén temos o viaxe de unha profesora e 2 profesores, 2 delos a Mozambique e outra das persoas a Angola. Van colaborar en cousas nas que son expertas aquí na universidade, apoiando técnicamente das ONGs que están traballando nestes países. Agora temos menos solicitudes dende a pandemia. Antes chegábamos a ter 40-50 solicitudes. Estábamos a mandar máis de 15 alumnos todos os anos. Agora temos outro factor que os voos son moitísimo máis caros nos últimos tempos, pero tamén o que pasou é que estas cosas teñen un pouco de incertidumbre e o que máis funciona é o boca a orella. É dicir, antes os propios alumnos que volvían entusiasmados motivaban aos alumnos que viñan detrás a pedir as mesmas bolsas. Na pandemia, durante 2 anos non pudimos facer estas bolsas, aí se parou un pouco a cousa, agora estamos a traballar para voltar a ter demanda. As persoas que chegan en unha situación de vulnerabilidade, xa sexa económica ou xa sexa por calquer causa, os problemas que teñen é primeiro o choque cultural, tamén en moitos casos o idioma, o cambio de idioma. Moitos deles teñen cargas familiares e non teñen unha red de axuda, por lo tanto, iso dificulta os seus estudos. Tamén o feito de que normalmente sexan persoas que teñen problemas económicos, pois que teñen que compatibilizar os estudos, aínda que teñan unha pequena axuda con traballos a xornada parcial, pero sobre todo no que podemos axudar dende a universidade é en facilitar todos os temas administrativos e burocráticos, porque al cambiar de sociedade moitas veces o que lles ocurre é que non entenden como funciona os departamentos, como teñen que facer os papéis, cousas que para a xente daqui como un rexistro son cosas normais, pois para eles non. Dende as distintas unidades intentamos dar apoio aos alumnos que están a pasar por isto. Cando falamos do acompañamento integral ás persoas que chegan á universidade nunha situación de vulnerabilidade, xa sea porque están en situación de refuxio ou por temas económicos ou de falta de rede familiar, non só estamos falando de cubrir os gastos académicos, tamén os gastos de aloxamento ou de manutención, senón que estamos pensando en un acompañamento moito máis completo que teña en conta as súas circunstancias psicolóxicas, porque non chegan no seu mellor momento. Entón, isto cubrimos a través do servicio Afrontemos, de axuda psicológica. Tamén temos apoio da Escola de Linguas para temas de que podan acceder ao estudio de idiomas, o aprendizaxe do castelano, do galego, dunha maneira gratuita, sen pagar a matrícula. Tamén temos apoio dende un punto de vista legal a un servizo que temos na universidade, que é a Clínica Xurídica, que nun principio é un servizo de voluntariado de axuda legal, que traballa co centro penitenciario, que traballa con moitas asociacións, pero tamén ten apoio ás persoas que están arreglando os seus papéis legais, que son alumnos da universidade en estes contextos de vulnerabilidade que non teñen acceso a outro tipo de axuda legal. A Clínica Xurídica elaborou unha guía que facilitamos aos estudantes de como facer todas as explicacións das distintas situaciones, sexa asilo, refuxio, todos os papéis que hai que facer. Na universidade non só aprendemos contidos, sino que a xente madura e aprende a ser mellor profesional e todo ese proceso conleva tamén a convivencia, convivir con persoas diferentes. Hai proxectos, por exemplo, na Universidade da Coruña de ir ao centro penitenciario de Teixeiro e
e bueno, moitísimos proxectos de aprendizaxe e servicio, que creo que son os valores realmente da universidade, non? Da universidade pública, de achegarnos a toda a comunidade, de devolver ás persoas que estudiamos na universidade pública tamén a sociedade, non? O que fixo por nós. Estamos aquí porque recibimos fondos públicos e que as profesionais que estamos aquí tamén devolverlle todo ese agradecemento e o feito de que sea isto como unha cadea, non? De transmisión, de que seguimos traballando tamén pola comunidade.